A música nas rúas protagoniza o Xuño Musical Nollés. O Concello e o Conservatorio Municipal veñen de presentar a programación dun mes cheo de actividade musical ao aire libre. Noia afronta un mes de xuño cargado de música. O Concello e o Conservatorio Felipe Paz Carvajal veñen de presentar un novo xuño musical cheo de actividades, especialmente ao aire libre. O mes enteiro terá concertos en lugares como o Casino, o Coliseo Noela e mesmo concellos veciños. Que está cargado de concertos ademais de varios tipos, non? Concertos no Coliseo Noela, concertos en outros concellos da nosa contorna e tamén un concerto moi especial que empezamos o pasado ano cunha especie de proxecto piloto, non? deste conservatorio por diferentes zonas do noso concello, e este ano, como despois explicará Serafín e máis Moncho, pois vamos a apostar por darlle vida ao casino, á fachada do casino daqui de Noia, e pois como colofón a ese xuño musical teremos a oportunidade de observar, ver e disfrutar dun concerto na fachada e nos balcóns. Dende o Conservatorio Municipal destacan por enriba de todo o traballo do alumnado, o participar e levar a cabo todas as actividades propostas. O xuño musical é como o colofón final, como un premio ao traballo, sobre todo hai que destacar o traballo do alumnado, que é o que se pon en valor en estes concertos. É posible que sea un dos xuños musicales con máis concertos, debido tamén a estes intercambios que vimos facendo con outros concellos. Este ano temos o intercambio co Concello de Lousame, que ten unha banda, que tamén hai alumnado desa banda no conservatorio. É unha xornada, como en outros concertos dos que vamos a falar, de convivencia entre alumnos. A música sirve de relacións sociales nestas épocas onde hai tanto aillamento cas tecnoloxías, pois isto nos sirve pois tamén para profundizar e fomentar a convivencia entre o alumnado. Como novidade, o Conservatorio participará na actividade No Vi con Cantar en Rianxo para conmemorar o ano castelao. O xuño musical pecha o día 27 co concerto dos balcóns. É un concerto que fai unha homenaxe ao 75 aniversario da morte de Castelao, no que vai a participar tamén un instituto que ven de Bos Aires para conmemorar o lugar onde ele faleceu, e tamén que van a participar alumnos de escolas de música e conservatorios de toda Galicia. Se prevé máis ou menos uns 500 rapaces cantando xuntos, entón creo que vai ser un acto bastante emotivo. En canto ao resto dos concertos xa están desglosados, entón eu faría un poquinho máis ficapé especial no último, no do 27 de xuño, que é o concerto que nós denominamos o concerto dos balcóns, e que, bueno, é unha aposta moi arriscada, moi difícil de levar a cabo, pero que esperamos que sea impactante e que guste moito ao público. E, por certo, vou dicir que todos os concertos son de entrada gratuita, o Coliseo Noela está a completar aforo e ao aire libre pois non hai límite.